Ola, somos Nico, Efrén, e Sergio, alumnos de quinto e sexto de primaria do CEIP San Román de Moeche. Ola, hoxe o meu pai, a miña nai e eu imos vos falar do día que non encontrábamos a froita. boas tardes. Vamos buscar a froita. Logo que está por aquí a fruta. O galego. Pero que está aquí, panocas. Ah, pois non. Encontreina. Pero que facía falta? Naranja, pera, melón e manzana. Que fales galego. Vale, vamos a pagar. Esperade, que non acabei. Pero que froita facía falta? Naranja, pera, melón e manzana. Ala, xa acabei. Vamos a pagar. Veña, vamos. Esperade, que me cago o melón. Oi, bo. Colliño, veña, imos pagar. Xa pagamos. Onde deixáramos o coche? Por aquí, creo. Fillo, o galego. Sí, está aquí. Unha é na casa ordeando a froita. Fillo, ven, ven. Que pasa, mamá? E non sei que che vou facer. Onde anda Sandía? Vai por ela agora mesmo. Vale, bo. Que pasou? Esquecímonos de algo? Sí, da Sandía. Pois que vai a por el a teu fillo. Vale, vou ir a bicicleta. A lo fun. Ya llegué. Trouxeches a Sandía? Sandía. Sí, sandía. Non era plátano. Ai, meu Deus. Ese foi o día no que aprendín a falar galego. Adeus.